Cun orzamento de máis de 1.900.000 euros, a Xunta de Galicia adquiriu 560.000 doses para esta campaña de vacinación antigripal que comeza o luns 23 de outubro. Delas, 250.000 son vacinas reforzadas destinadas a persoas ingresadas en residencias da terceira idade e para maiores de 70 anos, e as 310.000 restantes son vacinas antigripais convencionais destinadas á poboación de calquera idade. Y tenemos vacuna que es efectiva para aplicar a la población de riesgo, que no solo reduce la infección de la gripe, sino que también va a reducir la gravedad de la enfermedad en los que lo padezcan. Tal e como dixeron nesta xornada, o obxectivo desta campaña é minimizar o impacto en saúde da gripe na poboación galega mediante a vacinación. Y los objetivos específicos se vuelven a repetir como el año pasado con respecto a las personas mayores de 65 o más años, que es conseguir el objetivo de 65%. Lo que sí varía es la cobertura en los trabajadores sanitarios, que el año pasado era mayor o igual al 35% y este año es mayor del 40%. Pese a que en Pontevedra é das provincias onde menos se vacinan contra a gripe á poboación, dende a Consellería quixeron incidir en que Galicia contará con 250 puntos de vacinación e a provincia de Pontevedra con 92. Esta campaña desenvolverase ata o vindeiro 29 de decembro.